O poen hai que rectificalo. Hai moito que rectificar, hai moito que explicar, hai moita soberbia en non decirnos ques parecen as nosas alegacións e despois non estimar casi ninguna. Todo eso, todo eso terá que ser rectificado, pero non imos deixar pasar esta oportunidade. Nos non imos quedarnos solos como vostedes se queren quedar. Mire, señora Pontón, menos cinismo. Ese goberno que fixos poen son os seus aliados. Ese que teñen vostedes sempre de tan bravos aquí e tan mansos ali, eso aquí sabe as consecuencias. Por lo tanto, mire, vostedes, se lles dan as contas, se van volver a unir en todos os concellos, tamén do litoral, que era aí que quere defender. Por tanto, señora Pontón, así non vai absolutamente a ninguna parte. Menos cinismo e máis traballo útil. Se quere facer algo que de verdade sirva para o futuro de Galicia, para preservar o noso medio ambiente, para preservar todo o que interesa, faga alegacións o poen. Intente que melloren. Non simo lo facer, dende logo. Faga alegacións tamén a esa sociedade pública que onde anunciamos. Mire, eh xa se vendo todas as ventaxas que ten agradezo ao Partido Socialista, que por lo menos é capaz de ver que é unha oportunidade para Galicia. Mire, dou un exemplo que ten que ver coa pregunta que vos te defai. A partir de agora, cando esa lei este en vigor, esa lei que empeza mañan a tramitación, todas as evaluacións de impacto ambiental terán que avaliar, a parte do que avalian ahora, que por suposto seguirá sendo fundamental, terán que avaliar aspectos como a participación Remate, nos investimentos locais, a creación de emprego na zona, a reducción do precio de electricidade para as empresas e para os habitantes da zona, a preservación dos bens culturais e dos bens naturais, todo isto iso que nos interesa, todo iso que se pode facer dunha de política útil. Ora, se vostedes queren seguir ponendo a ideoloxía por encima de todo, o egoísmo e a soberbia do bloque do non polo non por encima de todo serán o bloque de sempre, pero ese bloque non lhe interesa a Galicia. Gracias.